O proceso dos Venres Negros, como todos sabemos, que se inicia en Televisión Española, xurde pola necesidad de que os traballadores dos medios públicos por primeira vez empezan xa non a ser conscientes, sino a tomar medidas a ir máis alá da dinámica a que se estaba establecida. Os partidos cada 4 anos utilizárono sempre como aparato de propaganda, facendo un uso absolutamente partidista. Hai un grupo de xente, sobre todo liderado por mulleres, que deciden que isto xa está ben, que se ten que acabar, e inicia unha marea negra que se expande os venres ao longo de todo a Radio Televisión Española. Se produce en contagio en Galicia en concreto, en a Radio Televisión de Galicia, porque o proceso ainda é peor do que nos estábamos padecendo. A longa noite de pedra que están a vivir nos medios públicos galegos trae consecuencia de que apenas 2 anos ou 3 anos de historia de autonomía de Galicia tiveron libres de unha manipulación tan descarada. Que se dá é unha búsqueda do apoio mutuo, non? Por un lado está a compañía da Radio Televisión Galega e por outro a Radio Televisión Española. Desde o punto de vista sindical, nós o que vimos é que a problemática era moi similar. Empezámonos cos Venres Negros, pero enseguida, ao cabo de 3 semanas ou así, xa se apuntaron na Galega tamén. Primeiro un pouco como apoio á nosa loita e despois xa pola loita deles, máis concretamente. Eles siguen cos Venres Negros, nós seguimos en algúns centros territoriales onde ainda non chegou os cambios tan esperados, que en Madrid si se deron. E bueno, un pouco o que fixemos foi escoitar eso. Nós víamos que a hora dos Venres Negros, os traballadores de unha empresa e de outra pues, buscaban facer as fotos que se facían para os Venres Negros de maneira conxunta. Entón nos plantexamos que había que procurar aunar esforzos. ¿No? Tuvemos un par de reunións, e aí concretamos o de facer unha marcha pola dignidade dos medios públicos, que foi o que se produxo o 8 de setembro. Os traballadores son conscientes e inician ese movimento que permite reflexionar por primeira vez a todos os implicados no proceso, non só os periodistas, non só os técnicos de sonido, sino a todo o organigrama da empresa pública para saber cuáles son os contenidos deles e a onde van encaminhados. Creo que é un proceso que xa non ten parada, que vai seguir para adelante, e como todo proceso histórico que se inicia, moitas veces condicionado por historias non previstas, pero que en un momento dado prendes unha mencha e arranca, é imparable e os frutos chegarán. Como chegarán, poden tardar máis ou menos, pero chegarán sin lugar a dudas. Para nós marca unha antes e un despois, a participación foi bastante interesante, se cada non tuvo toda a repercusión que queríamos, pero era algo de esperar, porque os medios de comunicación, a maioría, están máis á dereita. É importante que a nosa forma de pensar, a nosa mentalidade, cambie tamén. Vencer as vellas inercias de traballar dun determinado xeito, o dictado, e procurar ser máis creativos, máis comprometidos ca realidade, e alonxarnos desos estereotipos vellos, dando un claro exemplo ao resto dos medios privados do que é realmente o xornalismo. Temos unha ferramenta moi fermosa, moi potente para utilizala, podemos transformar o mundo con ela, e é unha pena que o malgastemos con rodas de prensa vacías, con actos institucionais sin contenido, e hai que acercarse á sociedade, analizar os problemas, traelos á actualidade e intentar transformar o mundo. Un pouco é usar os sindicatos como unha ferramenta para que cheguen onde teñen que chegar as loitas dos traballadores e das traballadoras. Xa non é só polos dereitos laborais, que tamén,
sino por o servizo público que temos que prestar, ou sea, ofrecer unha información independente na que as garras do poder, de quen ostenta o poder, sexa económico, sexa político, sexa como sexa, pois que este fora dos medios de comunicación público que nos debemos o que é a xente, o pobo. En Galicia, o hecho de que salísemos a la calle los trabajadores de los medios públicos, de Radio Televisión Española, de la radio y de la televisión de Galicia, hizo ver a muchos gallegos y a muchos ciudadanos pues nuestra protesta, la hizo visible, y se hizo entender que nosotros tampoco estamos de acuerdo con la manipulación a la que somos sometidos a diario en nuestro trabajo y también a las injerencias políticas. Y seguiremos defendiendo unos medios públicos, independientes, libres y de calidad y al servicio de los ciudadanos.